desde as miñas experiencias, eu creo que non hai ningún impedimento para que se fale o galego, non hai ningún sitio onde te miren mal por falalo. Eu non vexo que teña tanto prestixio galego. Eu non o vexo, senón estas cousas non, o que me pasou a min non sucedería. Empecé a facer as prácticas nunha clínica dental na Coruña. O primeiro que me dixeron foi que tiña prohibido falar o galego nesa clínica. Cando xa estaba dada de baixa da empresa anterior, chámame por teléfono para decirme que quedaran uns flecos pendientes por aclarar e que mos quería comentar antes de empezar a traballar. E o fleco era que non podía falar en galego, nin con meus compañeros de traballo, nin cos clientes, moito menos, nin de ninguna maneira. Escribir moito menos, que ali había unha maneira de traballar e que todo se facía en castelán. Ela dicía que lle parecía increíble, porque eu dixenlle que me iba a costar un pouco, que eu era galego falante, que me iba a costar un pouco que entendera. Ela dicíame que, pero iso é increíble, como pode estar sucedendo eso, estamos vivindo en España tense que falar o español.